Entre de outras cousas, porque o sistema político que xurde desde a morte de Franco é un sistema político, en o caso español, notablemente virado para o conflicto, para a performativización do conflicto, e notablemente pouco virado para o consenso. E, polo tanto, que interpreta que calquera cambio en profundidade é unha sorte de derrota. Non é unha negociación, non, é, non forma parte da esencia da política, sino de, de que perdí. No? De alguna maneira, se si queremos... In, incluso podríamos decir, y a mí me gusta pensarlo así, que o sistema político español é es particularmente patriarcal, particularmente machista mm. na súa performativización.